su objetivo de hacer un podcast, tenemos que ver cómo mezclar música y voz. Esto es una pista de audio con voz. Esto es una pista de audio con voz. Esto es una pista de audio con voz. Como vemos, a música superponse coa voz e non a escoitamos ben. Pero hai un efecto que permite que a música se baixe cada vez que hai voz. Para elo, o que imos facer é poñer a voz en diferentes momentos da música. Mentes traballamos, podemos silenciar a pista de música. Para mover estos trozos, o que podemos facer é ir a editar, cortar, buscar outro lugar da liña de tempo e pegalo. Con editar, pegar. Imos ampliando, reduciendo, según se xa necesario, e desplazándonos para ir copiando os trozos de audio. Isto é unha pista de... Imos colocar a primeira voz un pouco despois da música para que podamos ver a diferencia, para que así podamos ver como a música baixa e sube según atope ou non, así que separamos ben as voces e seguimos traballando. O efecto é un efecto que lle facemos á música, así que é importante que a música este nunha pista superior á voz. A desplazamos para arriba. Como está silenciada, lle quitamos o silencio. Probamos que tal se escoita. Isto é unha pista de audio con voz. Por o momento a música todavía escoítase tapando a voz. O que facemos é, seleccionamos pista enteira. Eso podemos facer arrastrando, pero tamén cliqueando na parte azul da pista. Así a temos seleccionada enteira. O que faríamos é ir a efecto e iríamos a volume e compresión AutoDAC. AutoDAC manexa valores negativos. Entón, canto maior sexa este número, máis estamos baixando a música respecto á voz. Lle damos a aplicar e vemos que a forma de onda, cando se atopa con voz, vese reducida. Logo, se escoitará menos. Imos probar. Isto é unha pista de audio con voz. Isto é unha pista de audio con voz. Isto é unha pista de audio con voz. Como sempre, non esquezamos guardar. Xa temos visto que á voz lle podemos aplicar o efecto normalizar. Dende aquí. Isto é unha pista de audio. Pero se nos fixamos, cando normalizamos, como está amplificando a onda, tamén amplifica o ruído de fondo. Podemos, unha vez que normalicemos, aplicarlle un efecto que reduza ese ruído. Primeiro, seleccionamos o corte de voz que queremos mellorar. Iríamos a efecto, noise removal, reducción de ruido. E seguimos os pasos que nos di aquí. Primeiro, seleccione uns segundos de ruido. Lle damos a obter perfil de ruido. Despois volvemos ao mesmo lugar. Isto é unha pista de audio con voz. E facemos unha preview de como quedaría. Isto é unha pista de audio con voz. Se nos parece que todavía se pode reducir máis, aumentamos os dBs e lle damos a preview. Isto é unha pista de audio con voz. Non convengo utilizar valores moi altos porque acabamos estragando a grabación. Isto é unha pista de audio con voz. Aquí vemos que 13 demasiado, seguramente baixamos de novo a 10. Isto é unha pista de audio con voz. E aceptamos. Imos ver a diferencia. Isto é unha pista de audio. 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 Vemos que, efectivamente, baixou o nivel de ruído.